Portavoz, ten a palabra para contestarlle o señor secretario xeral. Moitas grazas, presidente. Moi boa tarde, señorías. Señora Pontón, dou resposta á súa pregunta iniciando un breve resumo de como se concibiu a lei denominada Lei Paz Andrade, que é para o aproveitamento da lingua portuguesa e vínculos coa lusofonía. Mire, na súa xustificación, como ben expuxo vostede ao principio, recollía que se trata dunha lei especialmente pensada para a valorización do portugués como lingua de utilidade internacional desde a perspectiva dun país como o noso que fala galego, que fala unha lingua do mesmo tronco común da lusofonía. E así a proxectamos cara a moitos ámbitos. Hai que lembrar tamén aquí que a denominada Lei Paz Andrade non afecta só ao ámbito do ensino, senón que vai máis alá, afecta o ámbito socioeconómico, das comunicacións, etc. Esta lei publicouse en abril de 2014, polo tanto é unha lei moi recente, de aplicación moi recente, como digo, no tempo. Consideras entón que dende o propio inicio da negociación e da redacción desta lei, que é parte dunha iniciativa popular, que a nosa comunidade posúe ventaxes competitivas dende o punto de vista lingüístico que permiten afianzar e consolidar a relación cos países da fala portuguesa. E isto tradúcese no impulso da aprendizaxe do portugués no sistema educativo. No sistema educativo, onde ten presenza a lingua portuguesa? Pois ten presenza no ensino obrigatorio e nas escolas oficiais de idiomas. Aí é onde estamos actuando e onde temos que planificar o ensino do portugués. No ensino obrigatorio e posobrigatorio, ofertas a materia de lingua portuguesa na ESO e no bacharelato. Igualmente, pódense cursar outras materias de maneira bilingüe dentro do programa de seccións bilingües. Do mesmo xeito, os centros que así o desexaran poderían ser plurilingües, tendo como lingua de referencia o portugués. Por lo que respecta á lingua portuguesa como materia no ensino obrigatorio e posobrigatorio, teño que salientar que no curso actual 2014-2015 hai 32 centros que teñen alumnado de ESO e ou de bacharelato cursando a materia de lingua portuguesa, cun total de 861 alumnos e alumnas, registrándose deste xeito un incremento con respecto ao curso pasado. Os datos desagregados por cursos, se quere teños ou podollos pasar, son, dito así moi rapidamente, en primeiro da ESO 201 alumnos, segundo da ESO 173 alumnos, terceiro da ESO 124 alumnos, cuarto da ESO 52 alumnos, primeiro curso do bacharelato 28, segundo 121 e no bacharelato de adultos 25. Collendo como referencia o ano 2012 temos un incremento do 17,6% no número de alumnos matriculados na materia de portugués. Do ano 2012 ter 732, temos agora 861. De ter 24 centros pasamos a ter 32 centros. Polo que ten que ver co programa de seccións bilingües, no curso 2014-2015 son 4 os centros os que ofrecen seccións bilingües en portugués. Ademais, nun deses centros ofértanse dúas seccións bilingües. Paralelamente, froito dun acordo co Instituto Camões, neste curso 2014-2015 hai 3 profesoras portuguesas que están desenvolvendo o seu traballo en Galicia, realizando funcións de apoio ao profesorado galego ao contar cunha persoa nativa. Este acordo, pois, permite achegar profesorado nativo a algúns dos centros nos que se imparte portugués como materia ou nos que hai seccións bilingües en lingua portuguesa. Por outra parte, o profesorado galego que quere adquirir competencias lingüísticas e comunicativas en lingua portuguesa pode formarse xa nos cursos desta lingua, cursos de 30 a 60 horas de niveles A2 e D1, que se ofertan nos centros de formación e recursos, nos CFR, coñecidos aí popularmente, así como no marco do programa PIALE, Programa Integral de Aprendizaxe de Linguas Estranxeiras, realizando un curso de lingua portuguesa de 2 semanas de duración en Portugal. O programa PIALE é un proxecto desenvolvido pola Consellería de Cultura e Educación e Ordenación Universitaria co obxecto de ofrecerlle ao profesorado itinerarios formativos que lle permitan mellorar a súa competencia lingüística e comunicativa. Para participar nel é necesario ter un nivel B2 acreditado, nivel B2 de portugués, por suposto. Ademais, todo o profesorado pode formarse nas escolas oficiais de idiomas de Galicia, nas que se oferta a lingua portuguesa. Actualmente, ofertase a lingua portuguesa en 8 escolas oficiais de idiomas, en unha sección da Escola Oficial de Idioma de Vigo, concretamente na sección de Tui. Neste curso 2014-2015, contase con 21 profesores e profesoras de portugués, que atenden a un total de 1.237 alumnos e alumnas nas escolas oficiais de idiomas. Ademais das actividades formativas do PIAL en lingua portuguesa, que xa mencionei, a Consellería de Cultura e Educación
está e continuará levando a cabo máis actuacións co fin de formar nesa lingua o profesorado galego. E con tal motivo, imos fomentar a súa presenza, por exemplo, nos cursos de actualización lingüística e comunicativa, coñecimos como CALC, en linguas estranxeiras. Un programa dirixido ao profesorado como preparación para as probas de acreditación dos niveis das ensinanzas especializadas de idiomas. Do mesmo xeito, promoverase que o alumno reciba formación nesta lingua a través do programa de cursos para a formación complementaria en linguas estranxeiras do alumnado, cuale, que se impartirán nos centros públicos integrados, nos institutos de educación secundaria e máis nos centros integrados de formación profesional da nosa comunidade autónoma. Esta é unha das novidades que introducimos neste curso. Paralelamente, seguiránse a potenciar as relacións institucionais co Instituto Camões, xa que permite aproximar a realidade educativa galega á lingua portuguesa e á súa cultura. Finalmente, para apoiar o profesorado no seu labor docente, impulsarase a creación e difusión de contidos digitais específicos na lingua portuguesa a través do espazo Avalar, así como de outras canles propias desta consellería. En definitiva, a presenza do idioma portugués nos centros educativos galegos, aínda que non é xeralizada por agora, vai crecendo ano tras ano, aumento que redunda nunha vantaxe na aprendizaxe e acreditación do portugués para o alumnado galego, en particular, xa que esta facilidade provoca que en moi pouco tempo, ou cando menos en tempo inferior para calquera outro idioma estranxeiro, o alumnado acade un gran dominio da lingua portuguesa. En canto ás escolas oficiais de idiomas, dicirlle que nas escolas oficiais de idiomas é evidente o aumento da matrícula de lingua portuguesa, duplicándose o número de alumnos nesta materia durante estes últimos anos. Os datos concretos do número de matriculados no ano 2014-2015 son os seguintes. Mire, por nivel, no nivel básico, unha das características que pon en evidencia a lei na súa aplicación do ensino do portugués en Galicia é que o nivel básico do portugués nas escolas oficiais de idiomas de Galicia está concentrado no nivel básico integrado. É dicir, non temos alumnos en primeiro de nivel básico, nin en segundo de nivel básico, como teríamos en calquera outra lingua estranxeira. Pois ben, neste nivel básico integrado temos 451 alumnos. No nivel medio temos 271 e no nivel avanzado temos 168 máis 162, non temos aquí a suma feita. En total, 1122 alumnos. Desagregados tamén por escolas oficiais de idiomas, pois a que máis matrículas rexistra é a Escola Oficial de Idiomas de Santiago, con 247, seguida da de Vigo, con 180, máis 41 na sección de Tui, e seguida da da Coruña, con 178 alumnos. En total, 72 grupos nas escolas oficiais de idiomas, con 1122 alumnos. En comparación, como digo, por poñer como referencia co curso 2008-2009, pois pasamos de 692 alumnos a 1122, como ve, pois o dobre de alumnos. En grupos pasamos de 63 a 72. Como se pode comprobar, a evolución tanto do alumnado como do número de grupos ofertados aumentou considerablemente. Os alumnos do curso 2008-2009 eran 692 e na actualidade son 1122. Na Escola Galega de Administración Pública, dende o ano 2014, ofértase en modo de teleformación dúas edicións diferentes de cursos de lingua portuguesa, dotado cada un deles con 50 prazas, é dicir, 150 horas de duración. Ten que rematar. Sí, remata agora. Doutra banda, podemos lembrar que o 9 de maio de 2012 celebrouse o cumio hispano-portugués en Oporto, e unha das cousas que se puxo de manifesto foi precisamente o impulso do ensino do portugués de marco do Estado español, nomeadamente na comunidade autónoma de Galicia. É todo canto teño para dicirlle nesta primeira intervención. Moitas gracias, señor secretario xeral. Turno de réplica para a señora Pontón Montelo. Moitas grazas. Señor secretario xeral, vostede mantén silencio sobre a situación do noso idioma.